O noso monte fai parte do municipio de Tui, é a parroquia de Areas, a zona máis sur do concello, limitamos con Tomiño e ca Raia Húmeda, Portugal. Son 70 hectáreas, das quais 60 son productivas desde un punto de vista forestal e 10 están dedicadas a unha parte de Viveiro Forestal de Areas e outra a zonas dotacionais. Somos 800 veciños e veciñas, e das quais son comuneiros 190, momentos 200. Creo que abarcamos o 100% de todos son comuneiros, e hoxe somos unha comunidade de monte máis periurbana e que ofrecemos ao vecindario e aos comuneiros outro tipo de servizos como de paisaxe, medio ambiente, boa calidade de auga. O principal obxectivo para nós é que sea un monte sostible. O monte durante moitísimos anos cumpliu unha función de prestación de servicios e de creación de servicios e de infraestructuras que non lle correspondían a él e, digamos, sufriu moita esquilma, non? Con esa premisa, nos últimos 20 anos o que intentamos é revertilo totalmente e queremos que tanto no presente como no futuro o papel debe ser ese, debe ser un monte sostible que nos aporte o que é capaz de aportarnos e que nos sexamos capaces de aportarlle a él o que nos demanda tamén, non? Que o 100% de todos os recursos que produce o monte están dedicados ao monte. Non retraemos ningún tipo de recurso do monte para atender necesidades que non son propiamente do monte. A implicación social creo que é grande. Levamos moitísimos anos colaborando co CRAC, que é o Colexio Rural Agrupado, e cos colexios os CEIP de Tui, e na época do Día da Árbore sempre temos unha labor de plantación de árbores. En concreto, na zona que estamos, é unha zona que empezamos a recuperar fai anos e que este ano tuvemos actividade con eles. E na zona que estuvemos anteriormente, creo que o 7º, 8º ano, que vamos pouco a pouco cos rapaces repoboando as zoas. A máis, bueno, intentamos tamén divulgar cousas do monte que non son propiamente arborados, sino pois son parte da vida do monte, non? Como faemos xornadas micolóxicas, creo que vamos na 12 edición das xornadas micolóxicas. Este fin de semana precisamente temos un roteiro de aves e habitualmente tamén faemos o que Noite de Estrelas, que é por a época de San Lourenzo, alá para principios de agosto. Nos ubicamos nunha zona do monte que ten boa visibilidade e traemos un astrónomo e lle mostramos as estrelas, pero claro, vestas dende o monte. Tamén por San Xoán facemos un roteiro de ervas de San Xoán. Bueno, facemos tamén visitas guiadas a colectivos, un pouco para mostrarlle como nos entendemos o monte, e creo que todo eso, pues, a final de contas, pon en valor o monte veciñal, non? Introducimos o taeda, os resultados están aí, vai moi similar ao pino pinaster, ten outra morfoloxía, pero, bueno, creo que cumple. E ora este ano, 2026, acabamos de introducir outra parcela de pino taeda nunha zona que acabamos de reforestar, en torno a 2 hectáreas aproximadamente, con un taeda, este sí que non é de origen francés, é de origen de Oregón, un pouco buscando similitudes de climatoloxía respecto ao presente e ao que se estima que pode ser a climatoloxía do Baixo Miño nos vindeiros anos, invernos cálidos, pero verán xa moi exixentes, con temperaturas en algúns momentos por riba dos 40 graus, e, bueno, nos pareceu interesante, pois, introducir tamén esta variante. As frondosas que introducimos son variadas, non buscamos un monocultivo de frondosa, sino que salpicamos o monte con moitísima frondosa. Evidentemente, frondosa que de alguna forma se axuste ao terreno que temos, non? Entón, aquí hai bidueiros, hai carballos, hai castiñeiros, hai freixos, hai capudres, hai madroños, hai
bueno, abeleiras, e, bueno, o que buscamos un pouco é donde hai vivendas, aproximar a frondosa pois, para que haya esa convivencia entre as persoas e o monte, pois, porque te alegran, porque te axudan a ver a diversidade do medio, porque ves como cambian as estacións, podes aproveitarte do cultivo. Logo tamén aquí é unha zona onde temos varias captacións de agua para uso doméstico de un barrio en concreto, do barrio de Anta, e tamén un pouco axudar a que, bueno, cando chegan as chuvias, que se fixe a auga, que se filtre, que este aí, e que nos tempo, bueno, na época de climatoloxía máis adversa, sobre todo de climatoloxía de calor, no verán, pois lle axude un pouco a que a erosión e a evaporación da auga pois non sexa tan evidente, non? Nos, digamos, non contemplamos a frondosa como un espacio único dentro dun entorno total do monte dedicado á frondosa, sino que o fixemos foron como illas salpicadas por todo o monte, donde hai espacios que están con frondosa. E, sobre todo, outra cuestión é que o que fixemos foi utilizar as beiras das pistas, tanto forestais como non forestais, introducindo frondosa nun marco de plantación de 4x4 e 2 fileiras, en algúns casos 3 fileiras, que se sumamos de unha punta a outra, pois aí temos un bo cortalumes vexetais que nun momento determinado de incendio non é que o vayan a apagar, pero sí que ao mellor axudan a retardar e que, bueno, tanto no caso de vivendas non chegue a él, como no caso dos medios de extinción podan actuar con certa celeridade, non? Cuando collemos a certificación, bueno, nos plantexamos certificar monte, sobre todo o que buscábamos era esa parte sistemática que ten un selo, non? É dicir, que é unha metodoloxía que busca un equilibrio, que busca unha sostenibilidade e tendo en conta o tipo digamos, de propiedade que é a nosa, que é monte veciñal e mancomún, e a rotativa que hai de xuntas retoras, é moi importante que todo este perfectamente documentado e instrumentalizado e que toca en cada momento, e para nós, por eso, a experiencia en este sentido co selo é boa. Por añadido que, bueno, que evidentemente tamén nos permite nos momentos en que temos cortas, pois que os prezos da madeira certificada son outros, non?